Ola, son Antón, o gracioso oficial do grupo. Bueno, non falarei moito. Intentarei, non? Eu son Antía, a cabeza pensante do grupo. Ás veces a máis ruidosa, pero sempre con argumentos. Son David y trago boas maneras y buen humor. Y un acento que vale por 3 vitaminas. Eu son Sara, a voz da razón, ou polo menos a serie do grupo cando todos falan. Hola, soy Ángel y no hablo mucho y cuando hablo dejo algo para pensar o reír. Claro que... Eu son Ana, a que non fala moito, pero cando fago adoito que sea importante, ouve sobre eso. Hola, soy Maya y soy callada, pero mis pensamientos dicen mucho. Y juntos formamos verdad y verdura. Consejos de nutrición y hábitos saludables. Ola, benvidos a este novo programa do noso podcast Verdade e Verdura. Hoxe temos unha invitada moi especial, a nosa conserxe favorita, Pili. Hola, Pili. Hola, que tal? Bien. Bueno, vamos a contar un par de historias e vámolas comentar, iso. Moi ben. Empezamos. Son o malo por cambiar os snacks saudables do meu compañeiro de piso por comida non saudable para demostrar a miña opinión. O meu compañeiro de piso está obsesionado por comer comida saudable e darlle a chapa a todo o mundo sen parar. Cheguei ao límite e cambiei os seus snacks de repollo e proteína por patacas fritas normais e barriñas de gominolas, pero coa mesma embalaxe. Comeuno todo e presumía do puro, que sabía todo, e non notou nada durante unha semana. Conteille onte e agora está furioso, dicindo que o traicionei. Creo que se está pasando. Foi unha broma, sen malicia, pero demostrarlle que non podía nin notar a diferencia. Agora quere denunciarme por danos e perxuicios. Son o malo? Creo que sí. Eu penso que o teu compañeiro se quere levar unha vida saudable está moi ben. Penso que o traicionaches. Sí. Sí, eu tamén non ten que meterse na comida de nadie. Que coma él, que queira. Claro, exacto. Pero non cambiar a dos demais. Exacto. Con los comentarios. Porque agora hai xente que lle puxo un comentario a esa historia para decirlle se era un malo ou non. É malo tampouco, el quería unha vida saudable. Bueno, ben, ti comeches outras cousas que el non tal e sentiuse traicionado. Bueno, non sei. No, eso malo, espero que gane. Non se toca a comida de outra persona. Pode estar presionado coa comida saludable ou ser un pesado. Pero es una persona asquerosa por cambiar a súa comida se estabas farto. Dixéralle que calar a boca e te deixar en paz. Pero fixeches foi moito peor. Pois eso, o que está, que non debería de haberla cambiado. Pois non. Se el quere levar así a súa vida, pois... Vamos a ver, eu estou de acordo que a xente debe comer comida saudable, pero claro, tampouco lle podes decir ao compañeiro cada un pode comer o que lle dé a gana, iso tamén é certo. Ala, a súa vida, a súa saúde, e o seu corpo, e o seu corpo, claro. Bueno, segundo comentario. Eso malo, non podes modificar a comida da xente. Podía ter morto. Xa ten pasado por andar cambiando a comida de alguén. Desde logo, eu denunciaríate se estivese no seu lugar. Eu penso ter que morto tanto... quizá non, pero bueno, a ver, ao mellor se ten alerxia a outras comidas e el non o sabe, claro, podelle facer mal, sí, pero... Sí, eu penso que tanto como morrer solamente sea alérxico, claro, senón... Sí. Bueno, pero eso tería o que saber se estás con un compañeiro se é diabético ou non, claro, que iso tamén, claro. Bueno, claro, pero tampouco sabe o seu nivel de comida ni nada Claro, desto, entón, pues, aí está. Claro. Pero a ver, se non lle fixo dano nesa semana, supoño que non tendría nada. Bueno, claro, pero non é o facer dano ou non, sino o feito de que lla cambiara, vamos. Creo eu. Pois pasamos á segunda historia. Son a mala por comer da mesma maneira na que comía despois de que a miña moza me dixera que non lla traio por engordar. Son unha muller de 32 anos e levo vivindo coa miña moza 9 meses. Cando nos coñecemos,
acababa de separarme do meu exmarido. Naquel momento levábamos separados 4 meses e foi o meu primer mozo no instituto. Por iso non sabía que era bisexual. Non estaba buscando unha relación seria, pero acabamos namoradas e pasando moito tempo xuntas. Ademais de acabar de separarme, acababa de perder a miña mellor amiga. Naquel momento pesaba 52 kilos, mido un 68, e tiña depresión, tomo medicación aínda. Dende entón, gañei 6 kilos, volvendo ao meu peso habitual. Non creo que teña sobrepeso por iso. Considero que estou bastante delgada. É o que me di a xente que coñezo. A miña moza tivo sobrepeso de nena e agora é unha maníaca da saúde e do peso. Di que xa non sinte atraída por min desde que gañei o peso. Onte a noite peleáxamonos porque pensou que eu estaba intentando que me dixera un piropo. Negouse a decirme nada bonito porque non estaría sendo sincera. Isto levou a que eu xorara e ela se enfadase porque xorei. Que non a deixaba dormir, polo que acabei durmiendo no sofá. Esta mañá díxome que non tiña dereito a enfadarme con ela por berrarme por chorar e que ela debería ser a que se enfadase porque sigo comendo o mesmo despois de que me dixera que non se sentía atraída por min dende que engordara. Vou ao gimnasio 2 ou 3 días á semana, como saudable e non bebo alcohol. Non creo que deba cambiar a miña dieta cando estou ben, como estou. Son a mala por non esforzarme en comer menos para adelgazar para gustarlle a miña moza? Pois non eres nada mala, xa cho digo eu, porque eu tamén engordei, teño algúns quiliños de máis e non por eso son a mala. E se o meu home non se sentirá atraído por min, pois non estaría ben. Exacto. E ademais que eu creo que se pesaba 52 e agora que pesa 56, que dixo 4 kilos máis. Dixo que engordara 6 kilos máis. Sí, bueno, igual, pero 58 kilos, non creo que teña sobrepeso con 58 kilos. No. Nada, eu penso que está moi ben en ese peso. Claro. Penso que é o contrario, que antes estaba demasiado delgada. Sí. Claro. E máis unha parella ten que quererte como estés, se és máis delgada. E non só polo físico tamén. Está, non só polo físico. Pero igual non sei se outra persoa pensou demasiado de forma egoísta porque si viu que antes ela adelgazara por problemas, bueno, que o deixou a parella que tiña, a súa mellor amiga e tal, e ve que ela agora está volvendo a estar ben, pois non entendo por que a xulga así, non? Si ve que está mellor así. E que si ela se sinte ben así. Seguramente con depresión era máis fácil de manipular. Claro. Bueno, sí, eso pode ser. Cando estás débil e pasas unha mala etapa, eres máis sensible. Eso, que penso de forma moi egoísta. Sí. Exacto, cortarlle polo sano. Pois sí. Unha parella así? No. Comentario. Pasaches de una relación abusiva a otra. Necesitas terapia e pasar tempo soa para entenderte, curarte e crecer como persoa. Deixa a esta desgraciada, serás a malas e segues con ela. Pois sí. Porque ao final seguro que lle perxudica seguir. As relacións tóxicas non son boas. E esa non é unha relación sana. Segundo comentario, non é a mala, en absoluto. O teu corpo non é un obxeto para a súa atracción. Pasaches un inferno, reconstruícheste, traches estabilidade. 58 kilos para unha persoa de 1,68 é un peso máis que saudable. E aínda que exprese a súa preocupación por a túa saúde mental e o teu corpo, a túa dieta e a túa decisión. O seu problema non é o teu peso, é o control. Se o seu amor depende do número que marca a báscula de outra persona, corre e rápido. Por si eu penso que este chico que quere un 90-60-90, eso non... Top models. E eso xa non é sano. Pois sí. A ver, eu creo que pola súa mentalidade non se está preocupando en absoluto, Nada. O sea, lle está importando... Solo lle importa a apariencia física. Exacto. E da apariencia física, pois...
Non é todo. Eso é o momento ao principio, pero despois cos anos no que menos te fixes precisamente neso. Que senón que me miren a min. Que eu era así delgadiña e agora con un 70 peso 75 kilos. E agora son máis feliz que unha perdiz. Son máis feliz agora con 8 kilos de máis que cando tiña kilos de menos. É que eu creo que 52 kilos non é tanto. É que 58 kilos para unha chica de un 68 é o peso ideal. Bueno, ahora que acabamos as historias vamos a pasar a un show que vamos xogar. Bueno, ahora a nosa camarógrafa vai nos dicir algunhas frases e nos vamos ter que levantar algunha destas dúas sinais. É verdade. É verdade ou é mito? Frase 1. A froita pola noite engorda. Engordar depende do balance calórico total do día, polo que é un mito, non a hora da que comes. A froita chega fibra, vitaminas e auga. Comer unha maza ás 10 non engorda máis que unha ás 12. Se o total de calorías é o mesmo. Exacto. 2. O pan integral é sempre mellor que o branco. Ui, non sei yo, Sempre, o que sei. Bueno. Depende. Claro. Tendencia a verdadeiro, pero con matices. Se o pan integral é real, con 100% fariña integral, ten máis fibra, menor índice glicémico e é maior poder saciante. Pero non todo pan escuro é integral verdadeiro. Ás veces é refilado con colorantes ou misturas. 3. Beber agua con limón en xaxún desintoxica o corpo. En xa que? En desayuno. É verdade. Yo voy a seguir a peli, vale. Mito. O corpo xa ten órganos que desintoxican, fígado, riles e pulmón. Non hai evidencia científica sólida de que a agua con limón limpe toxinas. Pode hidratar e chegar un pouco de vitamina C, pero non fai máis. Pois mira, sempre decían que sí, que agua con limón en ayunas era moi bo. Pues nada de eso. 4. Os produtos light axudan sempre a adelgazar. Mito. Mito. Light significa que ten menos dun nutriente de azúcar ou graxa, pero pode ter moito azúcar aínda, pode compensarse comendo máis cantidade e non garante o déficit calórico. Frase 5. Saltarse o almorzo fai que engordes. Mito. Aunque ahora está moi de moda isto do... pero fai que engordes. Claro, é mito. Isto de xaxún intermitente, pasar ao mellor 15 horas sin comer e comer nas restantes. Mito, non é unha regra universal. O importante é que o total diario de calorías algunhas persoas compensan máis tarde, outros non. 6. Os ovos aumentan moito o colesterol. Mito. Agora son moi sanos, teñen moita proteína. Mito, segundo a evidencia actual. Pero que levantaste tú? O colesterol sanguíneo do que se pensaba. En persoas sanas, consumir ovos con moderación non aumenta significativamente o risco cardiovascular. Moi sano con desayunalos con aguacate tostado. Saludable. Nunca he probado el aguacate, la verdad. Aguacate con aguacate, salmón. ¿De desayuno? Sí, en la tostada. Aguacate con salmón está muy rico. A mí es que no me da tiempo a cocinarlo por la Ya, me lo pongo, Ni coña. Y levantarse más temprano. Tampoco. No es una opción para mí. Ou pechuga de pavo tamén así pola mañá, proteína. A proteína pola mañá é moi sana. Yeah. Bueno, a todas horas a proteína é sana, pero... Es verdad. Es verdad, no miento. 7. Os suplementos vitamínicos son necesarios para todo o mundo. Mito. ¿Cómo que mito? ¿Cómo que...? Espera, ¿qué? Repite la pregunta. Suplementos vitamínicos ¿Qué es son eso? necesarios para todo o mundo. Suplementos, pues que te metes magnesio, cousas de... ¿Y esto por qué pone verdad? Mito. Unha persoa con dieta equilibrada normalmente non necesita necesita suplementos. Só son recomendables en casos concretos. 8. Se faz exercicio podes comer o que queres. Mito. No. Eso xa o digo eu por experiencia, porque vou a pilates, ao gimnasio e non vais. Mito,
O exercicio non compensa automáticamente unha dieta desequilibrada. É máis fácil consumir 500 calorías en doces que queimalas correndo. Pois sí. Correndo costa moito. 9. O azúcar moreno é máis saludable que o branco. Mito tamén. No. Mito. Pero son todas mito, pero isto que é? Nutricionalmente son moi similares. O moreno pode ter pequenas cantidades de minerais, pero en cantidades irrelevantes. As bebidas enerxéticas non melloran o rendemento académico. Mito. Non. Que non melloran, verdade. Verdade, non melloran. Verdade. Poden aumentar temporalmente a alerta pola cafeína, pero poden alterar o sono, aumentan o nerviosismo e teñen moito efecto. A longo prazo, dormir ben é moito máis eficaz para o rendemento que as bebidas enerxéticas. Verdade. Verdade en verdura, quedámonos coa ciencia, non coas cadenas de WhatsApp. Recordade, a vida é dura, pero é máis dura a verdura. Damos consejos de nutrición e hábitos